Datos obxectivos e números que se poden comprobar un a un. Así de contundente quixo ser Carmela Silva a hora de presentar o balance de investimentos da Deputación de Pontevedra nos concellos de Arousa. No que vai de legislatura, o ente provincial destinou 59 millóns de euros aos concellos de Cambados, Catoiro, Grove, A Illa, Meaño, Meis, Pontecesure, Ribadumia, Sanxenxo, Valga, Vilagarcía e Vilanova. Para Silva, a Deputación é a administración que máis fondos destina á comarca. Algunha administración ten investido tanto nesta comarca? Hai algunha? Se hai algunha, que dé os datos. Xa lles digo eu que non hai ningunha administración que tivera investido tanto en toda a historia. Só co Plan Concellos, os investimentos da Deputación pontevedresa roldan os 29 millóns de euros. A presidenta salientou o novo modelo de reparto de fondos entre municipios. Por primeira vez, dixo, baseándose en criterios obxectivos. Por primeira vez na historia da Deputación non se dan os recursos a dedo. A través do Plan Concellos, a Deputación impulsou 300 obras en Arousa. Nos, 300 obras. Cantas fixo a Xunta de Galicia? É unha pregunta que fago ao aire. Outro dos grandes proxectos do ente provincial é o Plan de Reequilibrio Territorial que supuxo para a nosa contorno o impulso de 5 proxectos singulares como as casas modernistas da illa, a reforma da Praza de España de Meis ou a construción do Auditorio do Grove. Sobre os dous casos que remataron nun contencioso, un proxecto en Valga e outro en Vilanova, Carmela Silva cre lexítimo que recorran os xulgados, aínda que insiste, non cumpriron as bases. Vilanova e Valga entenden que a resolución de que non cumprían as bases pois non estaban de acordo e o quixeron levar aos xulgados. Teñen todo o dereito do mundo. Vivimos nun estado de dereito. Outro dos asuntos que puxo sobre a mesa Carmela Silva é o futuro das pousadas dos Salnés. Despois de investir máis de 2 millóns de euros, xa entraron en funcionamento a da Armenteira e a da Lanzada. En breve abrirá a de Meaño, quedando só por solventar a situación da de Ribadumia. Silva tachou de incrible que a anterior deputación acabase erguendo ese edificio en terreos da igrexa e apuntou que o seu goberno está traballando co Concello en atopar canto antes unha solución ao problema.